Jorge, unha mascarada cada día, non sei, vai a máis. E ademais respetou o tempo, non? Sí, bueno, ao final onte tuvemos un pequeno problema ao final do desfile cos sinais de Ulla, que bueno, non deron desfilado porque veu moita auga, pero bueno, ao final sí que nos respetou e casi o 99% das máscaras puderon disfrutar. Hoxe parece que o tempo está aguantando e podemos estar disfrutando do día en Vilariño de Conso e, bueno, sacar algo adiante, pois a conclusión de que, bueno, cada ano crecemos, cada ano intentamos facer mellor, intentamos mellorar, intentamos que as cousas vayan ben e que intentarnos levar ben os dous concellos, porque se non fose pola organización voluntaria da xente non podríamos salir adiante, non? Entón, conclusións, pois, bueno, que intentar por ano que ven, se somos capaces, pois intentar mellorar e facer as cousas outra vez, pero bueno. Seguro que sí, ademais onte envían a muitísima xente. Bueno, sí, había moitísima xente. Oxe, bueno, ainda non subín aí á plaza, pero me imagino que tamén, que Vilariño tamén hai moita xente. Pois moitas gracias a ti e a toda a organización, sobre todo tú, no que representas, por traernos todos estos entroidos, todas estas mascaradas aquí a nosa terra. Gracias. Nada, gracias a vos.